Hoxe, en 20 preguntas, temos unha muller dos pés á cabeza. Estamos a falar de Isabel Blanco. Ainda que naceu en Suíza, considérase galega o 100%. Como actriz, non para, e como presentadora, tampouco. Unha muller chea de iniciativas e de proxectos, e que solo se detén para coller impulso. Hoxe, en 20 preguntas, vamos coñecer un pouquiño a Isabel Blanco. Hola, Isabel. Hola, ¿qué tal? Hola. Bueno, ¿estás preparada para que te coñezcamos un pouquiño máis con 20 preguntas? Con 20 preguntas, a ver, para iso hai que ver os ollos das persoas, ¿no? Pois sí. Bueno, cando queiras arrancamos. Cando ti queiras. Pois veña. Vamos alá. Poderías decirnos bos días, boas tardes e boas noites en dous idiomas distintos? Sí, a ver, na miña lingua nai suiza, que é cuesta morca, cuesta napa ou cuesta nacht, vale? Uh-huh. En italiano, por exemplo, venga, tamén encantame, buongiorno, buongiorno, buona sera e buona notte. Por se acaso non nos vemos, decimos todos xuntos. Correcto, arrancamos así. Moi ben, como definirías a túa carreira de actriz? Guadiana. Bueno. E como presentadora, que o que máis che gusta? A xente. A xente? Moi ben. Falemos de moda. Cal é o teu estilo? Todos, e ningún. Un diseñador ou diseñadora que che fascine. Pois, aí pillasme porque a min gustaríame decirche un modisto galego, pero con un sería moi pouco. A moda xeralmente é para xente alta espigada como a min. Entón, gustame xa máis entrar nun eclecticismo e entón gustame varios. Vouche dicir unha marca que desapareceu, da que eu me vestía sempre. Eu e moitas presentadoras e moita xente que ademais cadra desta zona de Galicia, que era Futura Línea, da que conservo aínda moitísimas prendas dos seus mostrarios. Uh-huh. Que me fixeron moi feliz, porque cando ti vas a un lugar e representaste a ti, pero ademais unha imaxe, a imaxe que destilaba toda esa liña, era unha roupa moi feminina, con moita calidade, con unhas telas que non existían, con unha combinación de cores e de texturas que non existían, e todo eso eran eles capaces de facelo. E como eran soñadores, non lles importaba investir moitísimo, investir, porque vestía. E hoxendía, que eu saiba, non existen como tal, pero todas as prendas deles as sigo utilizando hoxendía, sigo as utilizando hoxendía, e seguen sendo actuais, non? Uh-huh. Entón, bueno, como desde Galicia se pode facer casi todo, pois quería citalos a eles, que aí non se me ofende ninguén, porque xa non existen como tal, pero desde aquí darlles parabéns de sempre, non? Uh-huh. Taconazos ou zapato baixo? Eu as dúas cousas, despois a miña espalda xa di outras cousas, pero eu as dúas cousas. Comecei a levar tacóns con 13 anos, porque meu pai dicía que me quedaba moi ben, unha muller ben vestida e ben calzada, e non lle facía falta levar demasiado máis en ribe, dixen, home, teño que poñer que tamén unha rapata moi nova. É broma, que o peinado e o calzado son moi importantes nunha muller. É importante. Pero eu levo moito máis calzado baixo. O ser alta non teño ese problema, sabes? Tá, claro, perfecto. Fálanos un pouquerechiño de Mareas Vivas. Que non se dixera xa. Mareas Vivas foi un soño. Estamos falando de soños todo o tempo, daste conta? Todo. Na liña da roupa estaba che dicindo que había xente que soñaba e que non lle importaba en investir, e quen creou Mareas e despois quen a enxendrou, quen a protagonizou, quen a traballaba para que despois, que na posproducía, para que despois se vise en televisión, todos éramos parte dun mesmo soño e todos estábamos soñando. Entón, Mareas colocou Galicia
que noutrora o que fixera o Depor, esa punta que se levantaba no noroeste da Península Ibérica, ubicou, o Depor ubicou naquel momento, e Mareas Vivas ubicou tamén e permitiu que Galicia estivese de moda, que falar un galego dunha zona concreta, por exemplo, neste caso a occidental de Galicia, fora unha moda, fora unha tendencia, e non fora unha vergonza, porque sí. Había quen dicía que era unha vergonza, porque había alguén que tamén era alto como a min, e empezou a estigmatizar, pero iso xa é cousa do pasado, e con augas pasadas non moven os moinhos. Correto. Xa postos con preguntas, tes algún proxecto ou algunha proposta para xa? Que se pode contar? Sí. Ou non? Sí, teño un proxecto para xa, que é unha... Vou encarnar a unha pintora, unha pintora que vive no seu mundo, que é moi feliz facendo o que fai, e é unha delicia poder volver a entrar a facer ficción nos Peares, en Ourense, que é unha provincia de cine, que me vai gustar moito facer, e ademais é con Ángel de la Cruz, que, para quen non o coñeza, é un home galego, que xa ten tres Goyas, acompañarte del durante un tempo ven moi ben. É con Amanda Ortega, que é unha directora coa que vou ter a traballar. Moi ben. Como arrancarías tú un pregón dunha festa gastronómica? Dunha festa gastronómica? Sí. Pois lanzando o xentilicio e preguntando que manda aquí. Está ben. Claro, claro, entendes? Hai que saber que estirixe un. Claro. O teu perfume favorito? Pois é a mestura de varios, pero polo que vexo, a que me está entrevistando tamén fai a mestura de varios, co cal, iso é de xente que controla de perfumes. E mestura varios porque quere ser original. Tal cual. Entón, en eso. O que pasa é que hai que dicir unha cousa. Para empregar perfumes hai que ser solidarios. Entón, se ti ves que che gusta moito unha colonia, proba a botala e despois sais por aí, e se ves que invades demasiado, tal vez ti estés invadindo coa túa liberdade a liberdade de outra xente. Tal cual. Co cal non é moi xusto. Así que está guai que disfrutes da túa colonia, pero procura que tamén, pois, non invadas os demais. Mistura. Nome favorito. Cal foi a túa serie ou película que por algún motivo deixaron algo en ti? Películas, series, todas. Todas. Un Franco 12 pesetas que fixen, Mareas Vivas que fixen, e despois en canto a cine, películas As Pontes de Madison, Desexando Amar. É que depende dos motivos, non? Que te leven a que che guste esa película, ese libro, esa serie, non? Sí, correcto. Como é un día diario de Isabel Blanco? Que ningún se parece ao anterior. O sea, o diario é... quero decir, mira, decía David Bowie, que antes Toñito fixo alusión a él por ese tema tan maravilloso que ten. Él decía unha frase que era non sei onde irei, pero prometo que non vai ser aburrido. Tal cual. Que a me coñece, sabe que... Que así. Aburrido non pode ser. Que así. Porque sempre hai cousas, sabes? Isto, sempre se están facendo cousas diferentes, porque o día a día, na vida dunha actriz que ademais pois, produzo ou fago, me dedico a moitas cousas, pois non é aburrido. Polo menos se tes saúde, se a vida che o permite, vai. Correcto. Algún referente ou persoa que te inspire? Pois mira, inspírame a xente ou moi inteligente, ou ultra inteligente, ou ultra boa. Esas dúas cousas. E despois inspírame os meus mortos. Tamén. Mellor unha tarde de praia ou unha tarde de cine? Pois vas a pedir as dúas, non? Que pasa que hai que pasar pola ducha, Sí, tal cual. Cal é a túa motivación mañanera?
tan pronto sair da cama? A motivación son eu. A motivación son eu. E a que se motiva son eu. É dicir, levántome e entón, cando te levantas así, pode non entenderse tan ben. Eu cando subía no bus ao Cubi, na miña época de estudiante, eu iba así, aí de 7:30 da mañán, non te creas que era tan tanta alegría que repartía. Mais ben non entenden por qué. E a pila ou teléfono na tes. Sí. Sí. Durante o tempo que estea, pois eu disfruto. Entón, a miña motivación é un día de sol, é que a miña xente estea ben, esa é a motivación. Moi ben. Cal é o papel que nunca, nunca farías? O papel que nunca faría depende das circunstancias, non? O papel que nunca, nunca faría. Mira que teño imaginación, pero non sei que papel nunca faría. O que é imposible de facer, pero non... O sea, pa diante sempre, está ben. Sí. Algún anécdota de ti que te ríes unha e outra vez, podríanosla decir? Que anécdota non mencionar aquí? Eu creo que son todas. O que pasa é que a maioría das cousas que che pasan non son confesables. Eu hai moitos anos, cando arrincou toda esta andaina de contacontos, de xente que fai stand-up comedy, eu fixen ese curso en Santiago con David Amor, con Pepo Suevos, con Chino, bueno, con un montón de xente, perdón, que non menciono a todos, e eu pois disfrutei moito dese curso, pero que as anécdotas que contaba non valían ninguna para poder contar en público. Entón, escribirei un libro de memorias e chego a publicalo, moi divertido. Moi divertido. Cando necesitas inspiración, cal é o teu recurso? Pois a inspiración venme sempre de quen me trouxo hasta aquí, non? Entón, aí é sempre un comediante moi grande que era meu pai. Entón, a inspiración ven sempre aí. Para calquera proxecto, para calquera cousa que faga na vida, sempre aí vai a consulta. Vai. A inspiración. Moi ben. Algún soño cumplido? Bueno, moitos. E o perigo de cumprirlos é que despois pensas que iso vai ser un costume. Entón, hai que non ser escravos tamén dos soños. Sí. Pisar terra firme. Eu sempre digo que teño os pés con raíces profundas na terra, pero a cabeza nas nubes. Bueno. Entón, aí... Hai algo firme. Ou eso penso, vamos. E xa para rematar, que estamos na 20, dinos con 4 palabras como te defines ti tanto como actriz, persoa e presentadora. 4? Sí. De verdade? Verdadeira. Soñadora. Soñadora. Ai, que me pico o algo. Estamos en natureza. Dúas. Sensible. Sensible, vímolo. É alta. É moi alta. Moi alta. Bueno, Isabel, por de eso... verdade que foi un placer roubarche un pouquiño do teu tempo. Así coñecémoste un pouquiño máis como persoa. Moitísimas gracias. Un abrazo forte dende Porriño Digital. Desexámoche moitos éxitos. Moitísimas, moitísimas grazas. Grazas por facerme unha entrevista a unha persoa alta como a min. As dúas fixemos a entrevista sentadas porque as dúas somos altas. Entón, a empatía xa ven por aí. Moitas grazas. Bicos! Xa, bonita.